De pequena lle preguntaba a miña avoa: avoa, por que marchaches? Avoa, cando marchaches? Avoa, donde quedou avó? Avoa, quen che enseñou francés? Avoa, estabas triste? Avoa, me enseñaras a cantar. Decía ela: pregúntasme por que marchei. Faláranos a lingua, o galego, non se podía. Comer bon pan, beber viño, non se podía. Xuntarnos para cantar e bailar, non se podía. Falar de política, escribir miñas poesías, non se podía. Entón marchei. Ela quería a súa liberdade, quería a súa dignidade, quería unha escola para os seus nenos, quería un traballo. A avoa nunca volveu, pero nós hoxe seguimos loitando para ela, para esas ditaduras, para ese franquismo que aínda existe. Non chegaron os votos a Bruselas, somos 11 da familia a votar. Foi meu irmán un voto para a Coruña, polo cambio, polo BNG. Forza a todos.